de panadería ou tamén con actividades turísticas. Claro, que antes o que dicían os veciños sector é que cocían todos os días, non? Ademais que deixaba a chave o último, non? E o seguinte acollía e facía uso dese horno, non? A excusa era ir a facer pan, pero eu ali íbase a facer comunidade, a facer veciñanza, a falar cos veciños, non? É unha pena que isto se fora perdendo, porque ao final cada un queda na súa casa, os veciños cada vez teñen menos contacto entre eles, moitas aldeas que van perdendo poboación e os que quedan tampouco non teñen moito contacto entre eles, non? Por eso hai que recuperar estes puntos de encontro, que o punto de encontro non sexa só o centro de saúde, senón que sexa tamén... Claro. É que mirade maneira esa empanada, claro, dicían os que algunha vez teñen cocido aí nun deses fornos que esa empanada fala hoxe e o sábado está como recién feita. Eu me acordo da miña época de rapaz. Non era alguén Centroña, que nos están vendo, un saludo para Centroña, que fijo que ali nos ve moita xente. Me acordo, miña abuela se cocía todos os viernes, o sea, todas as semanas se cocía, e ela non tiña forno, pero amasaban e iban cocela do Virtudes ao do lado. Era un forno privado, pero que deixaba por resto dos veciños que non tiñan forno. E ali se cocía o pan de toda a semana, me acordo ahora do pan. E depois que vamos falar da leite, que aí cando se ordeñaba a leite. E aquel pan salido do forno, aquello era un manjar, a verdad que era un manjar. Hai que facer o programa en directo ali. Que textura, non é? O programa hai que facer un en directo. Hai que volver a isto. É que cada vez que vemos estas cousas, ou do leite, estes pans, hai que ir, hai que fazer un chamamento. Pero aquí volvemos ao de sempre el bo tempo, non? Porque claro... É moi fermoso, ali ten que arrecender que non mo quero nin imaginar, porque soamente vemos a imaxe, pero se nos chegase o ben que ten que chegar aquelo, pero é incompatible co noso ritmo de vida actual. Hai que tentar. Así estamos logo todos kilómetros de saúde, pero incompatible. Logo así pasa que o punto de encontro, en vez de ser un sitio onde se vai facer pan e a falar dos chismes dos veciños, é un centro de saúde onde se intervenan as recetas, a ver ti cantas levas, porque ahora van electrónicas, pero cando eran en papel era a ver ti cantas levas, non? Eu levo só 3 e ti levas 10, estás peor que a mí. Os cromos, os cromos. Bueno, algo de eso había. É que é unha mágoa, non, que ás veces, Selva, o tipo de vida que levamos, bueno, pues son os novos tempos, rematen con estas costumes tan fermosas que polo menos haxa xente que aprenda para recuperalas, non? Como dicía, e que logo a xente non vai saber cocer. Claro, é que penso que aquí temos que facer unha laboura un pouco todos. É verdade que os ritmos son os que son, e as conciliacións e todo isto, pero penso que se poñemos un pouco o foco, tanto as persoas como as administracións, en recuperar estes hábitos que por riba de todo son saudáveis, como di Héctor, non? É que clarísimo, pois o mellor tamén isto na sanidade pois ia tamén repercutir favorablemente. Pois sen dúbida, non teño ninguna dúbida, querida Elba. Unha e cuarto do mediodía, bueno, fixadevos a quen temos hoxe aquí no plató do termómetro que nos gusta sempre recibir, o noso amigo Maximino. Que tal, como estás? Bos días, Maximino. Moi bien. Ben, ves aí contento, animado, como sempre. Perfectamente. É que mirades a na casa que nos trouxos, Maximino, que nos vai falar hoxe do leite. Que gran tema, Maximino. Sí, é un tema que nos anos 50 e 60 foi menos importante que agora, quizá, pero tamén era moi importante. Isto que é, Maximino? Isto que trouxeches aquí? Isto xa é máis moderno, isto non é dos anos 50, xa despois dos anos 70, nos anos 80 a leite xa se ordeñaba con a ordeñadora. Pero isto veu despois. Os principios non eran estes. Os principios de ordeño era a man. Sí, que de feito logo nos vas a ensinar como era ese proceso. Como se ordeñaba a man. A ver a quen invitamos da mesa para que aprenda como se muxía antes esas horas dese proceso. Pero claro, estamos pondo en valor, Maximino, un produto, a leite, que antes neses anos, a ver, que máis e que menos, tiña unha vaca na casa, porque senón non había xeito de, non? Nos anos 50, a leite era un alimento básico nos povos, e non tanto nos povos, pero sobre todo nas aldeas había que ter unha vaca para producir a leite, porque había nenos, había xente maior, non había o cartón de leite para ir a comprar a leitería, había que producir o leite na casa, entonces todo o mundo tiña unha vaca ou dúas para producir leite. E máis, cando esa vaca deixaba de dar leite, tratábase de ir á feira a comprar outra vaca para seguir tendo leite, porque o sustento estaba no leite, non estaba, había que ter para facer unhas sopas de pan, para facer os queixos, evidentemente, porque aí vemos un queixo tamén, pero o leite era
un alimento básico nunha familia. Claro, o queixo que trouxeches, claro, que co excedente do leite, non? Facías ese queixo ou como? Naqueles tempos primitivos, a leite recollíase en bidós como este que vemos aquí. A leite recollíase en bidós, porque a xente producía unha casa 20 litros, outro 10, non había grandes produtores, había moita xente que tiña leite, pero que vendía moi pouco leite. Tiñano máis ben para o consumo propio. Entonces, o leite recollíase en estes bidós que vedes aquí. Este era un bidón que lle puñan ali, que generalmente levábamos nunha caballería para a carretera, porque mitad das aldeas non entraba o coche do leite, non iba a recoller o leite ali. Claro, como transportaban polas aldeas? En burros ou en cabalos. En burros ou en cabalos? Isto tiña que pesar, isto canto podía pesar? Isto 40 kilos. Resulta que un cabalo levaba 4 bidós destos, tiñanlle e levaba 4. Entón iban enchendo polas casas e recollían o leite. 4 bidós, pois son 80, 160 litros, non levaba máis. Pero, ao mellor era todo o que producía o pobo, aquela aldea. Entón, que ocurría? Que, bueno, cando xa o produtor era máis grande, deixaban un bidón na casa. Entón, o home, como facía para ver a medida? Vos vedes, isto é unha escala. Ah, que chulo! Isto é unha escala. Pois metía aquí no bidón, e según mollara de leite, por onde mollara, 20, 21, 19, 15, 12... O sea, iballe marcando os litros de leite que tiña no bidón. É unha cousa, Maximino, que tal se conservaba o leite aí? O leite moi mal, porque no inverno ben, pero no verano hai calor. Entonces existía un líquido que lle botaban no fondo do bidón. Un líquido, eu non sei o que era, pero se lle botaba un líquido claro, como se fora alcohol ou non sei o que era, se lle botaba no fondo, ese mantiña o leite, sin que o leite se... Mataba as bacterias, claro, a saber que levaríais. As bacterias non, pero non se pudría tan pronto. O leite adoraba, porque o leite, normalmente, cando eu era un neno, o leite probábase, se fervía valía para comer, se non fervía, se cortaba o ferver, había que tiralo. Entonces, no verano, cando había moito calor, pois o leite ao mellor cortaba, só fervelo na pota... Probabas un pouquiño. É unha dúbida, Maximino, a xente que non vivía no rural, que non vivía no rural e que non podía ter unha vaca na casa, que leite bebían? Pois, generalmente, sempre había familias que lle prestaban leite a outros. Eu recordo, xa despois dos anos 70, máis ou menos, eu caseime nos 75, entón eu vivía nun piso e recordo de vir unha señora con un cántaro na cabeza e un cacharro ofrecéndolle leite por todos os pisos, desde acima ao fondo. Isto é unha realidade, non é algo que eu oín, que eu presenciei. Entón había moitas señoras nos povos que iban, comprabanlle leite a este señor e recollíanlle 2 litros a outro, e despois iban a vender, poñano na cabeza. Non había, non levaban burro nin cabalo para repartirlo, levaban na propia cabeza. E iban na cabeza, pousaban aquí, sacaban un cacharro de leite e vendíanche 1 litro ou 2 litros de leite. Pois, Maximino, apetéceche conocer unha delas? É que a temos hoxe no termómetro. Bueno, está Rocío Padín con ela. Pois eu conozco un amigo meu, que por certo chamalle Manolo. Pois esta chamase Maruja. E a nai del repartou leite. A esta non sei se a coñecerás. Manolo, pa túa mamá. Imos vela porque Rocío Padín estivo con ela esta mañá tratando de aprender ese arte que nos está contando aquí Maximino, de levar na cabeza eses cántaros ata arriba de leite para repartir pola aldea, como ben nos está explicando Maximino. A ver, Padín, como se che deu a cousa? Antes de que o leite viaxase nos camiños